Esta planta chamase Loureiro en galego, Loureiro en castellano, vai en inglés, o seu nome científico é Laurus nobilis. O seu tronco normalmente é liso e negruzo, cunha cor verde escuro e as súas follas teñen un corto pecíolo con un verde escuro ou amarillento. Encontrino na terra, ao lado dun camiño de terra mollada, antes de ir á caseta da lagoa de Carrerón. Era parecido a un arbusto de Loureiro e ao lado tiña unha árbore. O tronco mide 1,10 centímetros de largo e 1 centímetro de ancho, e a folla mide 11 centímetros de largo e 3 centímetros de ancho. Outros datos son que un arbusto é un arbusto ou árbore perenne e é típica da zona mediterránea e pertence á familia de Lauráceas.